O PP compareceu ante os medios para anunciar que presentará alegacións aos orzamentos municipais para este ano 2024, aprobados de xeito provisional a pasada semana, en pleno. Os populares fixeron alusión precisamente á intervención do edil de Facenda, no que recoñecía que a situación económica do concello era preocupante, dándolle así a razón ao que viña denunciando o Partido Popular dende hai tempo. Ao contrario que o señor alcalde, que vive noutro mundo paralelo ao que é o Concello de Boiro, que decía que a oposición, concretamente o Partido Popular, mentía. Pois, bueno, creo que é necesario que o señor alcalde fale con o seu concejal de Facenda e se poñan de acordo para saber quen minte, se minte a oposición ou se minte o seu concejal de Facenda. Os populares votan en falla tamén maiores investimentos e un claro abandono do rural. No documento orzamentario non aparecen obras tan importantes para eles como a mellora de viais, os problemas de filtracións de auga nos pabillóns polideportivos, a mellora das pistas de skate de Aboqueira ou a ampliación da nave de piragüismo, entre outras. Es triste que el plan de inversiones para el año 2024, la partida más importante sea un lavadoiro. Con todo o respeto que nos merece esa obra para os veciños de Comoxo, que sabemos que a necesitan, non é normal que en un presuposto de 17 millóns de euros a obra máis importante sea un lavadoiro. Mentras as pistas do Concello de Boiro, carreteras e demais están totalmente abandonadas. O rural é un desastre. Despois dun inverno moi duro, que espera o señor alcalde para tomar medidas para arranxar todas esas carreteras e todas esas pistas. Si aparecen, segundo eles, os salarios dos membros do equipo de goberno e o seu persoal de confianza, que lle custarán máis dun millón de euros ás arcas municipais durante o presente mandato. O que si aparece, en eso sí que non falta nin un céntimo, é nos salarios do equipo de goberno. O equipo de goberno vai costar nestes 4 anos de legislatura 1,5 millón de euros. Solo entre o alcalde, o teniente alcalde e as 3 adicacións de outros 3 concelleiros costan este ano 265.879,16. E por si fora pouco eso, este é o alcalde que pode presumir de non ter unha secretaria, senón de ter 2. Unha é a secretaria do alcalde e outra a xefa de gabinete.